ocasión de estar esta mañá en unha compañía de Pizarra, que é unha compañía potente que ten máis de 300 empregos, e de paso estuvemos coa alcaldesa de Carballeda, dado que tiñas pedido unha reunión e teníamos pendente de xuntarnos en Santiago, que estou moi orgulloso aquí. Bueno, nós queremos seguir traballando, por suposto, queremos mellorar os servicios públicos. Sin dúbida, toda esta zona de Viño, zona de Pizarra, necesitamos que a Pizarra, ahora que se está recuperando, o ano pasado incrementou máis un 6% a produción de Pizarra, estamos facturando, mantendo casi 10.000 postos de traballo, pois manter un compromiso coa Pizarra, porque sigue sendo a industria, desde o punto de vista de minería, máis importante que ten Galicia. A Pizarra é o primeiro sector da minería en Galicia, somos a potencia de lousa para cuberta máis importante do mundo. Por lo seguinte, esa é unha mensaxe. O viño desta zona, todas as concursos internacionais, en todas as cartas internacionais, o viño de Drogas vai con un tiro. O que necesitamos son máis dereitos de explotación, máis dereitos de plantación, facilitar a agrupación de terras, que é un dos obxectivos que tivemos en termos esperando nos reunimos, de poñer terras abandonadas, poñerlas en valor a través de figuras que a profesora rural está implementando. Eu quixera de unha forma moi explícita para acabar, estaba lendo os compromisos que temos na rúa, e creo que o máis alentable, ademais de ver as previsións que tedes en algún proxecto de área recreativa ou algún outro proxecto que no Museo do Viño, que quedamos en que presentaríades algunha proposta concreta para saber de que vai, o proxecto que queremos de forma inmediata é o Centro de Saúde. Ese é o proxecto prioritario que me consta que a Diputación de Ourense, o Concello e nós temos, que o Concello ten que buscar unha parcela, a Diputación se comprometeu, se é necesario, a facilitar o abastecemento e a organización da mesma, e nós, en canto teñamos a parcela, licitamos o proxecto constructivo. E unha vez que teñamos o proxecto constructivo, licitamos a obra. E iso quero que quede claro, porque aquí hai moita xente que ten interés en que as cousas sanitarias non estén claras. E nós vamos a facer unha cosa e decímoslo claramente. Queremos facer un centro de saúde na rúa e empezamos a facer o centro de saúde cando teñamos parcela. Se conseguimos unha parcela, tanto mellor sea a parcela, máis contentas está a xente, non? Se a xente pode ir andando ao centro de saúde, moito máis importante que se ten que coller un coche. En fin, isto queríamos deixarlo claro. E animar a esta corporación, a este alcalde, que acaba de triunfar nas eleccións municipais, a outro ex-alcalde, Solarad, que é a persona que sabe moito da rúa e que está axudando para que haxa estabilidade no Concello. Cualquier persona que quere o seu país, en este caso no Concello, se pode aportar para garantir a estabilidade, creo que hai que valoralo e poñer en valor. E quixera facelo porque é de xusticia. E máis nada.